Máis de 300.000 euros. É o importe que chegou a estafar unha academia a máis de 200 alumnos na súa sede na cidade olívica. Segundo a súa web, que segue activa, trátase dunha academia que oferta todo tipo de cursos homologados e que din conta con máis de 20 anos de experiencia e con diversas sedes por toda España. Pero se nos imos ás súas redes, a cousa cambia. En prácticamente todas as publicacións hai comentarios acusándoos de estafadores e de publicidade enganosa. María é unha das afectadas. Esta exalumna pagou por adiantado 1.500 euros polo seu curso de dietética e acabou sen título ningún e sen que lle devolvesen os cartos. Así nolo contou en exclusiva para o Termómetro. Vendíanse que se o pagabas a plazos levaba un recargo, se o pagabas todo enteiro era máis. Entón eu que fixen, pois paguei os 1.500 enteiros e quedei sin un duro. E malia que ao comezo todo semellaba normal, no caso de María, xiña puido recoñecer os sinais de que estaba a ser enganada. Eu mandaba os exercicios, non me contestaban, entón foi eu aí cando xa me cheirei algo, dixen eu, aquí pasa algo, porque non contestan, tardan, supuestamente tiña atención 2 veces por semana coa tutora, non me contestaba, cambiaron a tutora, despois desapareceron, e foi cando me din conta e despois investiguei e mirei que dieran quiebra, pero non só aquí en Galicia, sei que teñan en varios puntos de España. É que esta suposta academia pechou as súas portas no 2022, deixando na estacada a 222 alumnos. Daquela empresa xa estaba en crise e tiña problemas para pagar o alugueiro ou os soldos dos seus empregados, pero en lugar de asumir a quebra, a academia seguiu admitindo novos estudantes. Fixo durante máis de 4 meses e as sabendas de que non poderían impartir nin homologar os diversos cursos contratados. Agora, malia todos os indicios, será a xustiza que determine se os 3 directivos desta academia son ou non culpables dun delito de estafa. Mentres, tanto María como o resto de afectados denuncian que ninguén lles vai poder devolver os cartos perdidos nin o tempo. Dende o Termómetro puxémonos en contacto coa academia, pero non obtivemos resposta. A academia non chama, non contesta e deixa atrás de sí un regueiro de historias como a dese rapaz que te acompaña, Óscar, que perdeu cartos e o tempo, non? Compañeiros, efectivamente, o caso desta academia que estafou a máis de 200 alumnos, máis de 300.000 euros de botín. Nos estamos aquí en Cangas hoxe, Antonio, volando un pouco co vento, pero como volaron eles da academia, porque de feito, ti cando te enteras de todo isto, xa desapareceron. Si, eu rematei o curso que se chaman certificados de profesionalidade, enviei ao tutor todos os módulos aprobados, fixen as prácticas rematadas, firmadas polo director do centro, os correos non responden, entón decido ir á oficina que tiñan en Vigo a ver que pasaba, e cando chego ali a oficina estaba pechada a calecanto, entón xa me din conta que había gato encerrado. Gato encerrado, claro, gato pechado, porque ti pagaras canto? Eu paguei uns 1.500 euros en 3 plazos de 500 euros cada un. 1.500 euros, sí. Despois de ver que isto parece que é unha estafa, ti denuncias a un xuiz. Sí, eu fixe unha denuncia, primeiro por a vía penal que se desestimou, e logo foi por a vía administrativa, pero a resolución nada. A desestimaron, saliron absoltos, creo que non hai, ao parecer, creo que non hai nada que facer. Porque tiñan na letra pequena do contrato pois esta pequena cláusula, non, na que poñían que non estaban homologados. Sí, dende logo, eu, cando busquei o curso estaba nunha situación de urxencia porque o tiña que facer rápido para poder traballar en verán, e din con esta xente, presenteime na oficina, deronme información e dixeronme que estaban certificados e homologados. Eu fieime da palabra deles e resulta que no contrato na letra pequena pois era todo o contrario. De feito, é que tiñan profesores, moitos dos profesores nin sequera sabían tamén que estaban ante unha estafa, ante unha academia que era unha estafa, e así pasoulles a máis de 200 alumnos. No seu caso, no caso de Antonio, foron 1.500 euros, pero é o tempo e a cara que se che queda cando tes que traballar e non podes facelo porque non tes o curso. Compañeiros, desde aquí despedimos en Cangas, volando co vento.